Vaite a Aplicativos, Ofimática, LibreOffice Writer. Cada vez que abrimos o programa recibimos unha suxestión da aplicación, podes desactivalas no carradiño da esquerda, fai clic en aceptar para pechar a fiestra. Vaite a icona do cartafol para abrir o arquivo que descargaches. Na fiestra de navegación vaite a Descargas. Selecciona o arquivo e fai clic en Abrir. Imos de cambiar o formato ao arquivo, para iso vaite a Ficheiro, Guardar como. Selecciona o escritorio. Ponlle un nome ao arquivo como o que ves no vídeo. No desplegable da parte baixa escolle o formato ODT. Fai clic en Guardar. Xa podes traballar no arquivo e cambiar calquera cousa que queiras. Só tes que seleccionar o texto correcto e escribir. Tamén podes dar formato ao texto. Se seleccionas o texto que queiras e fas clic na icona B porás a letra máis grosa, na I porala en cursiva. Na U quedará subliñada e na S tachada. No desplegable poderás cambiar o tipo de fonte. Xusto ao lado poderás cambiar o tamaño. Para guardar podes facer clic na icona do disquete ou ir a Ficheiro Guardar. Unha vez guardado, podes pechar o arquivo na cruz da parte superior dereita. Se fixeches como a min atoparás o arquivo no escritorio. Fai doble clic enriba do arquivo para abrilo cando volvas precisar traballar nel.